Que tal, Adriana? Bos días. Bos días. Hoxe imos aprender a facer manteiga, pero todo o proceso da manteiga empeza aquí. Sí, todo empeza aquí. Como vedes, as nosas vacas saen todos os días ao pasto, aquí levan unha vida feliz e relaxada. E iso influe na calidade do leite. Vale, todo empeza aquí, pero despois a manteiga faise no outro lado, non? Sí, faise nas nosas instalacións. Imos ir a coñecer a Carmen Baliño e os nosos mantequeros e eles explicaránvos todo o proceso. Hola, Carmen. Temos que entrar aquí. Tens que poñer os EPIs. Hai que poñer a seguridade toda. Sí. Venga, démonos cambiar. Ui, necesito outro gorro. Ahora mismo te traio. Esta é a zona de proceso onde concentramos o noso leite e o pasteurizamos. Aquí vouche ensinar por onde baixa o leite da nosa granxa e despois pasa pola desnatadora. Na desnatadora separamos o leite da nata. O leite usamos para facer os nosos yogures desnatados e a nata para facer a manteiga. Traemos a nata nos cubos e botámolas aquí no pasteurizador. No pasteurizador o que vai facer é eliminar parte da bacterioloxía que non queremos e manter a que si queremos. Unha vez que está pasteurizado, añadimos os fermentos. Eses fermentos van estar madurando unhas 12-15 horas para aportar aroma e sabor. Unha vez que está fermentada a nata, o que facemos é metela na mantequera. Aquí é onde se vai transformar a nata en manteiga. Esta máquina o que produce son estas bolas de manteiga. Sí, temos estas bolas de manteiga e o que vamos facer agora é o moldeado da manteiga, transformalo en tiras para despois cortalas e facer as pastillas de manteiga. Isto é máis divertido, non, rapaces? Isto é facer o lingote de ouro, eh? Mira, parece que estamos con plastilina. Sí? Mira. E ti que fas aí arriba? Aquí é onde as tiras de manteiga as cortamos, facemos as pastillas, as pesamos e as empaquetamos. Canto teñen que pesar? 170 gramos. Cada pastilla 170 gramos. Xa temos a manteiga lista. Isa, que mans máis rápidas, eh? Uau, non vexas, tío, eh? Ostras, eh? Velocidade, eh? A inteligencia artificial non pode con Isa. No, empaquetando mantequilla ainda non a vexo. Poñede isto a cámara rápida, por favor.